Bueno, pois imos asistir o día 28 de maio a unha nova presentación, a un nacemento dunha nova criatura, como soemos decirnos, non? Reflexos da miña alma, de María Victoria Berjano Cid. E de novo volve ser Andrómena Selleira, a editora, non? Bueno, acordaste que non fai moito tempo, non sei, 2 anos ou por aí, editamos o seu primeiro libro, Sí. Retrincos, non? Sí, do meu sentir. Retrincos do meu sentir. Que o presentamos, onde o presentamos? No Liceo, non? No Liceo, no Salón Noble. Sí. E onde imos presentar este? Iden, no Liceo, no Salón Noble. Pois ali Salón estaremos. E Quen imos acompañar a Victoria? Mira can vai Mira, estar aquí. Armando González representando o Liceo e a xente do redor. Exacto. Marina Sánchez, que está por ben. aquí ao meu lado. Anxos do Souto, que é Que moi hai amiga. Moi amiga, e hai pouco que presentou Sí, un libro no sí. Liceo. Sabes que os fíos se van xuntando. Sí. E eu tamén vou estar por ali para Por contarvos suposto. algo de como foi a xénese de este libro, non? Moi ben, actuación musical da Asociación Loureiro. Bueno. Asociación de Vecinos Loureiro, que sabes que son magníficos e que nos acompañaron tamén na presentación da revista do último número, non? Sí, o último número, Entón, maravillosos. pois o que digo eu, creo que debo de decilo, Sí. primeiro é que é unha gran obra, segundo que estamos moi orgullosos de haberla feito, dende Andrómena Selleira, e direiche, te acordas que falábamos un pouco da autora, e eu dicíache que era un libro onde se notaba que estaba como moi apretada, Sí. pero que en cambio tiña unha poesía doce, unha poesía que sí, chegaba. como comentaches, sí. Bueno, pois agora vouche decir que estamos ante un descubrimento. Soltouse. Aquí hai moito corazón, Aleluya. moito sentimento neste libro e hai moitísima profundidade. É un libro que vai encher os sentidos da xente que estea. Bueno, vai Está haber claro que son os reflexos da súa alma, pois claro. Reflexos, Veremos esa Victoria tal e como é ela, sensible, doce, mira esta artista. ilustración. Te das conta desa ilustración na portada? Sí. Pois tamén é obra da mesma artista. Porque pinta Non que é só unha maravilla. pinta con palabras, que tamén, pero pinta con palabras, con versos e tamén con cores. Mira que bonito. E na contraportada, non Sí, queremos un ensinar lilium, todo, que bonito. pero aí tamén hai máis obra dela, non? Bueno, sí, dúas flores altamente sensibles, E van que a son estar un pouco rodeada de flores na presentación. Marina Sánchez, Anxos, Armando e Abelino. O sea, que vai ser outra festa da cultura. Pois entón, que emprazamos a xente para que o 28 de maio nos acompañedes ao Liceo para ver que hai aí na alma de Vitoria. Ali estaremos e ali falaremos de poesía, de arte, de dozura. Non faltedes porque os arrepentiredes despois toda a vida. Así que vide que ali estaremos para recibirvos e agasallarvos. E falaremos de Andrómena Selleira xamais tamén polo miúdo, porque, de novo, é un traballo formidable do noso compañeiro Abelino Jácome. Noraboa, parabéns. Moitas gracias. Pois estou encantada de presentar este segundo libro, este segundo poemario, Reflexos da miña alma, que é unha prolongación do que publiquei no ano 2022, Retrincos do meu sentir, aquel facía alusión a nacos, a pedazos dos meus sentimentos, e este alude a reflexos, radiación, raios do calor, do ardor que teño na miña alma. Pois é unha ilusión moi grande presentalo, e nel mostro, é como abrir as portas da miña alma, do meu interior, do meu espírito, para manifestar, para mostrar as penas, as delicias, as impresións, as sensacións que gardo no meu interior.